non en todas elas, non? Isto implica, obviamente, que tamén hai unha disminución dos ingredientes que se inxeren, non? Logo, pois, comeza a lactación e hai perdas irreversibles de nutrientes, entre eles están, pois, os minerais, non? Pero acto seguido a estas perdas, as necesidades de calcio, así como de outros nutrientes, aumentan de forma exponencial. Explícome por que esta perda e despois que este aumento de incremento de necesidades, non? En primeiro lugar, é debido a que vai o calcio á glándula mamaria, non? E hai un importante secuestro de calcio pola glándula. Este calcio vai estar unido a unha proteína que se chama caseína, e este calcio, pois, forma o calostro, non? Normalmente son necesarios 98 gramos de calcio por litro de calostro. Pero logo, aumentan as necesidades de calcio para a produción de leite, no momento que se produce o parto. E, aunque para cada litro de leite necesitamos menos calcio que para cada litro de calostro, prodúcense moito máis litros de leite que de calostro, e deste último, pois, como moito de calostro podemos chegar a ter unha vaca a producir 20 litros. Entonces, no mellor dos casos. Realmente hai moito descoñecemento da cantidade de calcio nos alimentos, porque, por exemplo, dos 10 gramos de calcio que pode consumir unha vaca, que realmente consume 30 no período seco, pero en torno a esa cifra, pois non sabemos cantos aparecen en sangre ou cantos pasan á glándula mamaria, non? Sería necesario traballar con isótopos radioactivos, e isto pois non fai ninguén. Non se investiga sobre este tema, e os datos que hai pois son antigos e confusos, non datan pois dos anos 50 e 60. Se metemos nunha dieta dunha vaca pois 50 gramos de carbonato cálcico, pois a pregunta sería: canto deste calcio está disponible? Non o sabemos, non? Sabemos que se absorbe o calcio a nivel intestinal, pero non sabemos se esta absorción se produce no duodeno, se produce no ilio, ou incluso se absorbe algo no intestino grosso, non? Non se sabe tampouco se hai algo de absorción a nivel ruminal nin a nivel abomasal. Ben, obviamente o calcio é importante, xa que hai unha patoloxía na vaca de leite, que é a hipocalcemia, a fiebre bitular, que é o mismo, que pode poñer en perigo a vida do animal. Esta enfermedade metabólica depende do sistema de produción, e isto queda reflexado na seguinte diapositiva. Se nos fixamos na gráfica, que se utiliza como modelo para estudiar a hipocalcemia clínica, as razóns máis importantes para que unha vaca padezca a hipocalcemia é que produzca leite, non? Si sacamos a glándula mamaria en vacas próximas ao parto, como se ocorre neste estudio feito por Goff no ano 2002 en vacas Jersey, que é unha vaca excelente para estudiar hipocalcemia clínica, porque é unha das vacas que máis o sufren, pois vemos que as vacas sin glándula mamaria, o calcio total medio en sangre, pois mantense sobre 8 miligramos por decilitro, non? Durante todo o experimento. Esta liña de cuadros que vai por aquí. Mentras que as vacas as que se estirpou a glándula mamaria, as vacas mastectomizadas, pois sufren unha baixada abrupta 3 ou 4 días antes do parto e tardan en recuperarse o nivel de calcemia normal en sangre entre 3 ou 4 días. Vale, se observamos o seguinte esquema, no que se representa a hipocalcemia subclínica no ano 2011 en Estados Unidos, valores por debaixo de 2 milimoles ou 8 miligramos por decilitro, que é o que víamos antes, son sen manifestación clínica da enfermedade, pero con consecuencias sobre a función metabólica, a función inmunolóxica, que veremos máis adiante. No esquema vemos que a incidencia de hipocalcemia subclínica
en vacas de primeira lactación é do 25% nos 2 primeiros días, non? Despois do parto. Con valores de calcio por debaixo destes 2 milimolar, que os autores asumen como normocalcemia. As vacas de máis partos teñen unha prevalencia de hipocalcemia superior, non? A medida que avanzamos o número de lactación. E eles obteñen un valor medio de hipocalcemia de 37,5, non? É un valor tremendamente importante porque isto significa que unha de cada 2 vacas van a padecer a hipocalcemia subclínica. Os autores tamén afirman que a hipocalcemia clínica ten unha incidencia moito menos importante, obteñen uns valores medios de 4,2. Eles fixan un valor de hipocalcemia clínica en 1,5 milimolar, que isto, se traducimos a miligramos por decilitro, sería por debaixo de 5 miligramos por decilitro, non? E esta hipocalcemia clínica sí que ten consecuencias sobre o propio estado animal, é dicir, prodúcese unha depresión da ingesta de materia seca, os animais deixan de comer, incluso son incapaces de manterse en pé. A hipocalcemia, polo xeral, asúmese que ten máis prevalencia cando teñen máis idade as vacas. Estos estudios están feitos en vacas adultas moi vellas, a verdade é que son vacas de sexta, sétima lactación e vacas xóvenes de primeiro e segundo parto, non? Eles concluyen que as vacas adultas teñen menos absorción intestinal de calcio porque hai menos receptores da vitamina D, que é onde se absorbe o calcio, con respecto ás vacas de primeiro e segundo parto. Sin embargo, esta é unha situación que non ocorre na maioría das ganaderías, non? As vacas de quinto e sexto parto representan un número moi pequeno de animais dentro da ganadería, quizás un 5% ou menos. Por tanto, é unha das limitacións que lle vexo a este estudio. Por tanto, con respecto á discusión de que se atopan os receptores de vitamina D a nivel intestinal e que hai menos receptores de vitamina D nas vacas adultas con respecto ás vacas xóvenes, poño este estudio feito en Alemania porque aquí hai unha discrepancia de datos con respecto ao estudio anterior, non? Eles observaron que a concentración de receptores de vitamina D utilizaron inmunohistoquímica, non? Que é unha técnica que utiliza unha inmunotinción para localizar estes receptores e compararon dous grupos de razas distintas, non? A parda suiza coa raza frisona, de idades comprendidas entre primeira e segunda lactación no grupo 1 e idades de 3 ou máis lactacións nun grupo 2 que fixeron, non? A verdade é que esta comparación é máis común nunha explotación leiteira que comparar animais de primeira lactación con animais de sexta lactación. Neste estudio, a verdade é que non encontraron diferencias entre razas, entre o que é a pardo alpina suiza e a raza frisona, e tampouco entre a idade dos animais, non? O sea, a concentración para receptores de vitamina D, que é onde se absorbe o calcio de forma activa no tracto digestivo, non se diferenciou nin entre razas de vacas distintas, nin entre animais de idades distintas. Son compatibles, estas idades de animais co que vemos a diario nas explotacións de leite. Pero hai unha diferencia no sitio de absorción, non? Aclarar que o estudio fíxose unha determinación teórica dos receptores. Identificáronse onde se localizaban esos receptores de vitamina D, pero non se fixo unha determinación en función do que é a función do propio receptor. De maneira xeral, determinaron máis receptores de vitamina D no intestino delgado que no intestino grosso, é dicir, hai maior absorción teórica no intestino delgado que no intestino grosso, pero o punto
que non se evaluou neste estudio pois foi se había diferencias en absorción en rumen ou en abomaso con outros sitios, non? A diferencia pois, do que se sabe en ovino e caprino, non? Que hai absorción en abomaso en rumen de calcio, e incluso se sabe que en esta especie, no ovino e caprino, hai unha absorción preintestinal maior que posintestinal. A diferencia fundamental entre unha vaca multípara e unha vaca primípara é que a multípara produce máis kilos de calostro, non? En xeral. Polo tanto, saen máis gramos de calcio no leite, non? Isto quizás sería a explicación real que xustifica unha maior prevalencia de hipocalcemia en animais adultos que en vacas primerizas. Na gráfica están representados os gramos de calcio no primeiro ordeño primerizas, que estaría en torno aos 17 gramos que marcharían no primeiro ordeño frente aos 26 gramos en vaca adulta, é dicir, un 30% máis de gramos de calcio excretados polas multíparas, o que resulta nun factor de risco para que as vacas de varios partos perden máis calcio en sangre e, polo tanto, teñen máis riscos de hipocalcemia subclínica. Seguro que hai outros factores nunha vaca adulta que interveñen en acentuar a hipocalcemia, como, por exemplo, que teñen menos capacidade de remodelación ósea que unha vaca nova e que teñen menos movilización por parte das células dos óseas, os conocidos como os osteoclastos, para repoñer esa baixada de calcio fronte ás vacas con menos lactacións. E, polo tanto, van a ter menos capacidade de repoñer ese calcio en sangre que se utiliza para a producción láctea. A hipocalcemia subclínica é un factor de risco para un montón de patoloxías, de entre elas as metritis, por exemplo. A metritis non deixa de ser unha enfermedade da que hai máis descoñecemento a día de hoxe, porque, por exemplo, determinadas vacas sofren metritis e outras vacas non, a pesar de estar coa mesma alimentación e o mesmo manexo, non? Entonces, isto é un factor que nos resulta difícil aos veterinarios poder establecer medidas correctoras para frenala. Non é así, por exemplo, cando temos problemas de desplazamento do abomaso, que sabemos ou temos claro como actuar. Frente a metritis, o que temos que dicir é que non temos claro como facelo. Aquí expoño un traballo de Martínez do ano 2012, no que sacaron sangue a vacas para dividilas en dous grupos. Un grupo de vacas con normocalcemia, que tiñan os niveis de calcio normales, é dicir, 2 milimolar ou 8 miligramos por decilitro, asumiron os autores, nivel de calcio normal, e un grupo de animais con hipocalcemia subclínica por debaixo deses 2 milimolar, que sería este grupo. Como se trata dun estudio retrospectivo, pois eles revisaron os historiales de partos das vacas e a súa vez dividiron as vacas en vacas de baixo risco de padecer a enfermidade e vacas de alto risco de padecer a enfermidade. Os de baixo risco é un grupo formado por vacas que trouxeron un ternero vivo, sin distocia, sin retención de placenta. Polo contrario, as de alto risco estaban formadas por vacas de partos similares, mortinatos, con retención de placenta, partos distócicos, incluso asistidos. E emparellaron as vacas de alto risco con baixo risco, as de primeiro parto coas de primeiro parto, as de segundo parto coas de segundo parto, é dicir, tendo a mesma lactación, pero o único que diferenciaba, aparte de ter baixo risco ou alto risco, era se tiñan normocalcemia ou hipocalcemia. Entonces, o interesante deste estudio foi que as vacas de baixo risco de sufrir metritis, pero con hipocalcemia subclínica, tiveron un 29,6% máis risco de padecer a metritis puerperal. A metritis puerperal é a metritis clínica, é esa que produce un fluxo vaginal con mal olor, de cor roxizo, acoso e febre e inapetencia. As vacas de baixo risco
e normocalcemia por encima de 2 milimolar, ninguna desarrollou o que é a metritis puerperal. Aquí temos o valor cero, verdad? Por outro lado, as vacas de alto risco, que xa se supoñen que ian a ter máis problemas, máis probabilidades de desarrollar metritis, porque xa son vacas problema en sí, a súa incidencia foi baixa no grupo de normocalcemia. Aunque hai que sinalar que se trata de un grupo pequeno, a verdad que son 10 animais, non? Pero isto o que nos quere decir, a conclusión que temos que sacar é que niveis normais de calcio están asociados a baixas incidencias de metritis. Bueno, para estudiar a hipocalcemia sobre a función metabólica e a función inmunitaria, vou expoñer datos dun traballo realizado na Universidade de Florida no ano 2014 por Eduardo Santos e o seu grupo. Na introducción da charla xa mencionei que o calcio actúa como segundo mensaxeiro porque a célula inmune, concretamente os polimorfos nucleares, recoñezcan o patóxeno e actúen frente a ele. Isto precisamente é a hipótesis que se utilizou para plantear este estudo, de que o calcio pode actuar como un segundo mensaxeiro. Utilizaron vacas secas e dividironas en dous grupos, un grupo control de 10 vacas con normocalcemia e un grupo con hipocalcemia subclínica de outras 10 inducida con un quelante de calcio durante 24 horas, a velocidade constante con unha bomba peristáltica sin que tuvera efectos sobre outros minerales como pode ser o magnesio. Na gráfica da esquerda, aquí, concretamente, mostrámosle o calcio ionizable. Hasta ahora falei de calcio total. En esta gráfica en concreto vou falar de calcio ionizable, non? E o calcio ionizable é a mitad do calcio total. Por eso, se hasta ahora estuve falando de 2 milimolar, aquí as vacas con normocalcemia van a ter a mitad do calcio total, é dicir, sobre 1,2 milimolar. Asúmese que o calcio ionizable é o calcio que está disponible polas células e o resto do calcio, outro 50%, é calcio ligado a proteínas como pode ser a albúmina ou calcio ligado a outras sales como poden ser o ácido láctico ou minerais como pode ser o fósforo, non? Vale. Entonces, as vacas ao inicio do experimento tiñan unha calcemia de 1,2, aquí está, as vacas que se lles administrou o quelante, e durante esas primeiras 24 horas produceuse unha baixada importante deste calcio iónico e mantívose durante estas 24 horas que se levou a cabo o estudio, e a partir destas 24 horas recuperaron o seu nivel de calcemia. O mesmo ocorre co calcio total, non? As vacas con normocalcemia teñen 2 milimolar, mentre que as vacas que non foron tratadas co quelante, co secuestrante de calcio, descendelles o calcio total durante esas 24 horas para recuperalo ao finalizar o estudio, non? E como responden as vacas á ingestión de materia seca e á contractibilidade ruminal, non? Pois no período pre-tratamiento, que o autor asume o período base, a ingesta de materia seca é exactamente igual o grupo control e o grupo tratamiento, non? Unha vaca seca come en torno a 12 kg de materia seca. Ao iniciar o tratamento, a verdade é que se produxo un descenso en ambos grupos, tanto no grupo control como no grupo tratamiento, máis ou menos de 2 kg de materia seca no grupo control e baixou hasta 5,8, casi o 50% de ingesta de materia seca no grupo de tratamento. Esta baixada en ambos grupos, pero máis acusada no tratamento, o autor asume que hai unha lixeira baixada deses 2 kilos
Pois porque a vaca, durante o inicio do tratamento co quelante, pois vai a ser cateterizada para extraer sangre, pois facer a medida dos controis cada hora, e a verdade é que eso perturba un pouco a ingesta de materia seca, non? Entonces, as vacas, partimos de que ao iniciar o tratamento comen 12 kg de materia seca, disminuyen a ingesta de materia seca en ambos grupos, e o que é importante deste estudio é que, en xeral, cando hai unha hipocalcemia, prodúcese unha baixada de ingesta de materia seca. Esta baixada de ingesta de materia seca supón que a vaca come menos cantidade no período seco, por tanto come menos cantidade de fibra, ten o rumen menos cheo desa fibra efectiva que é necesaria para os movimentos ruminales e para a función ruminal. De feito, valoraron a contractibilidade ruminal na gráfica da dereita, e en vacas con hipocalcemia pois disminuye moito a súa contractibilidade ruminal. Isto pode explicar pois, que as vacas con hipocalcemia subclínica teñen máis posibilidade de desenrolar desplazamentos de abomaso, porque pois, ao ter menos cantidade de comida, concretamente de fibra, pois no trato digestivo, fai que tamén teñan menos contractibilidade ruminal, non? Entón, comen menos de fibra, polo tanto, fai que haxa menos calcio ionizable en sangre, que é importante para tamén a contractibilidade da musculatura lisa e esquelética do tracto digestivo. Polo tanto, temos menos ingesta de materia seca, máis risco de desplazamento do abomaso. Temos menos ingesta de materia seca, máis risco de cetosis e de lipomobilización grasa. E temos menos contractibilidade do tracto digestivo, polo tanto, máis risco de desplazamento de abomaso. Pois cando inducimos a hipocalcemia para ver como afecta a glucosa, que sería esta gráfica de arriba, no período de pretratamiento, pois, o valor promedio da glucosa é de 4,3 milimolar, non? Isto, se o multiplicamos por 18 para obtenerlo en miligramos decilitro, sería 75 miligramos decilitro, xa que se trata de vacas secas pois, alimentadas cunha ración restringida en canto a energía, pois é un valor que está dentro da normalidade, non? Sin embargo, cando empezamos a administrar o tratamento, as vacas que se lles administra o quelante aumentan lixeiramente o seu nivel de glucemia. Pasa de 4,2 a 4,5 milimolar, non? A pesar de que recordo que a ingesta de materia seca baixaba 2 kg por vaca, non? Pola propia manipulación que se levaba a cabo do estudio. Ao mesmo tempo, estas vacas que teñen esa hipocalcemia, esa hiperglucemia transitoria, pois mobilizan máis tecido adiposo, non? É dicir, a concentración de ácidos grasos libres en sangre aumenta. Podémoslo ver nesta gráfica, aumentan os nefas nas vacas que foron sometidas ao quelante. É dicir, as vacas con hipocalcemia subclínica teñen un valor máis alto de glucosa e ao mesmo tempo continúan a mobilizar graxa. E isto, pois, por que ocorre isto? Pois porque cando se induce a hipocalcemia en estas vacas, inhíbese a capacidade do páncreas de liberar insulina, non? E témolo aquí en esta gráfica. Realmente, o nivel de insulina en vacas con hipocalcemia é baixo. Hai unha insulinemia. Esta insulina é importante para transportar a glucosa do exterior da célula ao interior, e como hai esa insulinemia,
esa glucosa non se transporta, por tanto, temos un nivel de glucosa máis alto en sangre e a célula necesita enerxía e o que fai é lipomobilizar para obter esa enerxía. Isto mesmo é o que lle ocorre a unha vaca no posparto con hipocalcemia, que come menos, ten máis risco de lipomobilización, entra nun estado de resistencia á insulina porque libera menos insulina e desenrola aínda máis lipomobilización, non? Co cal o risco de padecer cetosis, fígado graso e despazamento de abomaso aumenta. Seguindo co mesmo estudio, vemos que as células con menos calcio no seu interior teñen a función celular afectada. Pois sí, é dicir, serían estas gráficas que aparecen en negro, non? Esta é, antes de iniciar o tratamento, ambos grupos de células, en concreto, utilizaron neutrófilos, utilizaron a serie blanca como modelo para estudiar, e vemos que ambos, tanto nas vacas control como nas vacas tratamento, tiñan o mismo nivel de calcio. Ao iniciar o tratamento co quelante, vemos que as vacas control manteñen o nivel de calcio nos neutrófilos, mentre que as vacas tratamento disminuye o seu nivel de calcio. Como mediron? Pois para elo utilizaron esos neutrófilos que teñiron con fluorocromos e, utilizando citometría de fluxo, mediron a cantidade de calcio nos neutrófilos. Desde o punto de vista inmunolóxico, que quere dicir? Pois que as vacas teñan menos calcio nos neutrófilos. Se se produce unha hipocalcemia subclínica, isto sería a pregunta. Bueno, pois a resposta témola na seguinte diapositiva. É dicir, as vacas que teñen menos calcio nos neutrófilos debido á hipocalcemia subclínica teñen menos capacidade fagocítica de inserir as bacterias dentro do fagosoma. Aquí temos a capacidade fagocítica que disminuye nas vacas con hipocalcemia e, ao mesmo tempo, na gráfica da dereita, observamos que as vacas que se induce unha hipocalcemia teñen menos reacción oxidativa. É dicir, menos morte intracelular. Incluso isto ocorre aos 3 días, mantense durante 3 días, durante 72 horas, despois de iniciar o tratamento co quelante. É dicir, polo menos en situación in vitro, temos que estes neutrófilos temos que teñen menos capacidade de eliminar bacterias. Con este estudio acredítase que parte da causa de metritis e de mamitis nas vacas con hipocalcemia subclínica débense á resposta innata celular que está disminuída nestes animais. E que estrategias temos para disminuir o risco de hipocalcemia? Hai 4 métodos de forma práctica para disminuir a hipocalcemia. Algúns son máis difíciles de implementar, outros temos menos datos científicos que lles den soporte. O primeiro fala de dietas preparto con baixo contenido en calcio. Esta estrategia funciona para disminuir a fiebre do leite ou hipocalcemia clínica. Son dietas que inducen un balance negativo de calcio antes do parto. Por exemplo, serían vacas que están consumindo menos de 30 gramos de calcio na dieta por día. É dicir, unha vaca que inxera 12 kg de materia seca, o porcentaxe de calcio nesta dieta supón menos do 0,25% de calcio, máis ou menos. É moi difícil levar a cabo na práctica porque a maioría dos ingredientes que
que levan unha ración de vaca seca, pois levan máis de 0,25. A segunda maneira é disminuir a absorción intestinal de calcio. Sobre todo, pois, levas a cabo con secuestrantes do calcio. Hai datos científicos que lle dan soporte para prevenir a febre do leite, como poden ser os aluminosilicatos. Un exemplo son as bentonitas, que son secuestradores do calcio, pero hai outros catións, a parte do calcio, como poden ser o magnesio, pois que tamén os pode secuestrar. Entonces, un dos problemas desta estrategia é que hai que meter en torno a 600-800 gramos de aluminosilicatos, de bentonitas na dieta. Entonces non hai datos tampouco científicos que nos aporten, a parte de introducir esta cantidad de aluminosilicatos, non hai datos científicos que nos aporten que temos unha melloría real na produción láctea. A terceira maneira de conseguilos son coas dietas ácido-base nas últimas 3 semanas de xestación. Neste punto, pois, vouno a tratar un pouco con máis detalle. E por último, sería suministrar calcio no momento do parto. É unha das maneiras de disminuir a fiebre do leite, quizás sexa na práctica a que máis se leva a cabo nas nosas explotacións, porque a verdade é que hai efectos positivos sobre a fiebre do leite, sobre a hipocalcemia clínica. Bueno, a base das dietas acidoxénicas, sin entrar en moita fisiología, é que cando temos unha solución nun compartimento do organismo, tanto do humano como das vacas, no momento en que aumentan as cargas positivas ou aumentan as cargas negativas, o corpo reacciona para manter a neutralidade, é dicir, que non se disparen nin o balance positivo nin o balance negativo, co cal isto conócese como electroneutralidade. Isto realmente é o punto de partida das dietas acidogénicas. Se vemos, pois, o funcionamento real destas dietas, pois, expoño na seguinte diapositiva. Vemos na gráfica da esquerda unha ración, pois, tipo de vacas secas, que levaría palla de cebada, silo de erva, silo de millo e concentrado. Sería unha ración sobre 21 kilos con un 12% de materia seca, máis ou menos. E aquí podense engadir dous componentes, como son os máis típicos, son o sulfato de magnesio, 100 gramos na ración, e cloruro de amonio, uns 40 gramos na ración, coa intención de obter, pois, uns niveles de finais negativos de 70 miliequivalentes por kilo. É dicir, nós o que estamos forzando un pouco cas dietas acidoxénicas é forzar que meter cargas negativas para que o corpo responda mobilizando hidrogenións para neutralizalas, e ao mesmo tempo provocamos esa movilización de hidrogenións provoca unha acidosis, e esa acidosis é o que realmente fai mobilizar o calcio. Como funcionan as dietas acidoxénicas? Pois as dietas acidoxénicas funcionan da seguinte maneira. Xa vimos que do total do calcio que hai no organismo, un 50% é calcio ionizable, é dicir, calcio disponible pola célula, e outro 50% é calcio que está unido a proteínas como a albúmina ou a fosfatos. Cando temos unha hipoproteinemia, que pode ocurrir pois cunha diarrea severa ou cunha pérdida de sangre, incluso con unha insuficiencia renal na vaca de leite, pois ao perder proteínas e este calcio estar unido a elas, aumentanos a calcidade de calcio ionizable. Entonces, ollo con utilizar calcio nas vacas con hipoproteinemia, porque podemos provocar unha hipercalcemia e provocar esa morte. E en situacións como a alcalosis, o calcio
disminuye, en acidosis o calcio disponible aumenta. Teño outra diapositiva que ilustra quizás mellor isto. Un pH sanguíneo normal do corpo entre 7,4 e 7,5, pois o normal é que o calcio este unido á albúmina e haxa algún hidrogenión. Vale, non haxa unha cantidade normal de calcio disponible. Pero no momento en que o pH sanguíneo acidifícase, é dicir, hai máis cantidade de hidrogenións, únese á albúmina e hai máis calcio disponible. Entonces, isto realmente é como funcionan as dietas acidoxénicas, non? Provocan unha acidosis, aumento de hidrogenións e máis calcio disponible pola célula. Que ocorre, pois, coas dietas, aparte de aumentar o calcio iónico, as dietas acidoxénicas tamén incrementan a resposta á paratormona, non? E vémolo nestas dúas gráficas. Aquí concretamente valorouse a cantidad de calcio e aquí valorouse a cantidad de vitamina 1,25, vitamina D, que é a vitamina activa. Entón, fixeron dous grupos. Este é un estudio do 2014 feito por WOF, no que utilizou, comparou dúas dietas, unha dieta con alto positividade, alta cantidad de cargas positivas, é dicir, unha dieta alcalinofénica, cunha dieta acidoxénica, con alta carga de cargas negativas. E entonces administrou nas vacas e o que fixo foi inxectar en ambos grupos paratormona para ver como se comportaba a paratormona en función da dieta, non? Entonces, o que observou é que aumenta o nivel de calcio en dietas acidoxénicas e aumenta o nivel de vitamina D. A vitamina D activa, que o 25 hidroxicalcitriol se conoce tamén, é unha vitamina que actúa a nivel dos receptores do calcio no tracto digestivo coa intención de aumentar a súa absorción. E por último, valorouse tamén como unha dieta acidoxénica aumenta a absorción, como pode aumentar a absorción de calcio a nivel intestinal. Para ello, este estudio levouse a cabo en ovellas e fixeron dous grupos. Un grupo control tamén con dieta alcalinoxénica, con dietas con hidroxenións, e unha dieta con anións, con negativa, o sea, unha dieta acidoxénica. Entonces, eles pretenderon valorar, administrando estas racións, que cantidad de calcio era absorbible en función da dieta, non? Entonces, alimentaron durante 3 semanas as ovellas e a partir desas 3 semanas sacrificáronas e sacáronlles o rumen, o fixaron nunhas cámaras de filtración e analizaron un poquinho a cantidad de calcio que pasaba do exterior do rumen ao tracto sanguíneo e ao revés, é dicir, porque o transporte é bidireccional, aunque eles xa sabían, e así o asumen nesta gráfica, que o transporte desde sangre ao rumen é moito menor que o transporte de rumen a sangre que está reflexado aquí. Isto sería para as dietas acidoxénicas, aquí xa adelanto, que hai un maior transporte de calcio cando a dieta é ácida, frente a un transporte máis baixo cando a dieta é alcalinoxénica, non? Por tanto, as dietas acidoxénicas tamén aumentan a absorción de calcio a nivel gastrointestinal, polo menos de forma experimental así se demostrou, non? E por último, suministrar calcio no momento do parto, non? E o terceiro mecanismo, é outra estrategia que temos para disminuir a hipocalcemia. E con isto xa vou rematar a miña presentación. Vamos a ver. Hai dúas formas de administrar calcio no momento do parto, non? Unha sería con calcio intravenoso, como vemos aquí arriba, e outra sería con calcio oral.
As formas disponibles de calcio intravenoso pois conteñen sales de gluconato cálcico que varía, pois aquí non puxen nombres comerciais, simplemente puxen A, B, C, pois comparando distintos calcios inyectables que se comercializan, non? Entonces teñen distinta cantidad de gluconato cálcico que vai dende o 16,6 hasta o 21,5%, non? E a maioría dos preparados pois tamén aporta magnesio, como vemos aquí, e algún deles pois aporta sodio e fósforo. Cando administramos unha solución de 500 ml, como pode ser esta botella de calcio intravenoso, realmente o que estamos aportando a unha vaca son entre 8 e 10 gramos de calcio, non? En canto á administración de calcio oral, pois hoxe en día apenas se utilizan os xeles de calcio, non? Foron desplazados totalmente polos usos de bolos intraluminales de sales de calcio, non? Estes bolos pois suelen contener cloruro, conteñen propionato, conteñen sulfato e desenroláronse pois para aproveitar a difusión pois que pasiva do calcio ionizado pois a través das estreitas unións celulares no rumen e no intestino. O cloruro cálcico é efectivo, pero pode provocar acidosis metabólica e, polo tanto, debe utilizarse con cautela, non? Sobre todo en dietas xa acidoxénicas, porque se encima o vamos a acidificar máis, pois estamos a complicar o cuadro diagnóstico. Ademais, pode ter certo efecto corrosivo a nivel esofágico, por tanto, desplazouse o uso do cloruro cálcico polo uso de propionato cálcico. Este propionato cálcico pois non provoca acidosis metabólica, proporciona propionato tamén, que é un precursor da glucosa, e a maioría pois dos preparados no mercado pois dispoñen pois entre 53 e 75 gramos de calcio e sobre 400 gramos de propionato, non? Que ao mesmo tempo estaríamos proporcionando á vaca calcio e propionato, un precursor da glucosa. Que pasa pois cando os niveles de calcio descenden nunha vaca de leite? Pois inmediatamente saltan todas as alarmas e secrétase PTH, a paratormona da glándula paratiroides, e esta paratormona o que fai é frenar a marcha de calcio en orina e actúa tamén a nivel óseo, aumentando a reabsorción de calcio a nivel óseo, e a nivel do riñón tamén actúa favorecendo a síntesis da vitamina D activa, do calcitriol, do 1,25 hidroxivitamina, que actúa a nivel intestinal, concretamente nos receptores da vitamina D, aumentando a absorción de calcio intestinal. Por tanto, ante unha baixada de calcio, activaríanse estes mecanismos. Que ocorre? Que a baixada é tal que, aunque se activan estes mecanismos, non é capaz de compensar a vaca en por sí estes niveles de calcemia e temos que aportarlle de forma externa calcio intravenoso. Pero que ocorre cando aportamos ese calcio? Primeiro vou a explicar que ocorre efectivamente, que pasa cando aportamos ese calcio en vacas con hipocalcemia subclínica, é dicir, con vacas que apenas lle baixa o nivel de calcio. Este é o nivel de calcio normal, e unha vaca con hipocalcemia subclínica está pois un pouco por debaixo destes 8 milimolar. Entonces, práctica extendida do gandeiro é que a todas as vacas por sistema poñan calcio intravenoso. Que estaría provocando cando unha vaca non ten manifestacións clínicas da enfermedade? É dicir, ten unha hipocalcemia subclínica, a vaca pode ter consecuencias. Vimos que a hipocalcemia subclínica pode ter consecuencias graves a nivel da función inmunitaria, a nivel de desplazamentos da gomásol, hipomobilización, a nivel de metritis, de mamitis, de varias enfermedades. Por tanto, hai que atallala.
Pero, se temos unha hipocalcemia subclínica, significa que non temos signos clínicos da enfermedade, é dicir, a vaca non deixa de comer, a vaca non ten hipotermia, a vaca non ten capacidade, non presenta incapacidade para levantarse. Por tanto, se metemos calcio intravenoso a estas vacas, realmente o que estamos é provocando aquí un punto, unha elevación do calcio casi hasta 12 miligramos por mililitro. Esta concentración xa casi chega a hipercalcemia, xa é unha situación patolóxica. Entón o corpo como reacciona? Pois reacciona bloqueando todo o que na diapositiva anterior víamos que desencadena PTH, que actúa a nivel de riñón, de hueso, de intestino e tal. Pois agora bloquea toda esta reacción en cascada e entra unha segunda hormona a participar, que se chama a calcitonina. E a calcitonina que di, bueno, pois ti bloqueate todo isto, agora mando eu, entón ela vai actuar polo menos durante 24 horas. Nestas 24 horas que actúa a calcitonina, o que conseguimos é que o calcio que tiñamos en esta posición, cerca das 20 horas ou 24 horas, nos baixe todavía moito máis. É dicir, temos uns niveles de calcemia ás 24 horas menores que antes de poñer o calcio. Co cal, sí que despois vamos a ter o mellor manifestacións clínicas da enfermidade se non somos capaces de meter un calcio subcutáneo ou un calcio oral. De aí a importancia de que as vacas con hipocalcemia subclínica non se debe poñer calcio intravenoso. É unha práctica mal feita. Gracias pola súa atención e se hai algunha pregunta, pois encantado de poder responder. Estes mecanismos que describes son iguales en monogástricos? En cans. Potros, estaba pensando. En potros, estabas pensando? En cochas. En cochas. Claro, aí temos... Bueno, eu xa falei de que hai moito descoñecemento a nivel do rumiante, xa sabemos, podemos dar por sentado de que hai unha absorción intestinal de calcio, que probablemente de forma teórica tense visto que hai máis absorción de calcio a nivel do intestino que do intestino grosso, pero é unha absorción teórica, é dicir, a absorción real tampouco está demostrada, porque imagínate, con isto quero dicir que houbera algún receptor moi pouquiños en intestino grueso, pero que esos receptores absorben moita máis cantidade de calcio que os moitos que hai en intestino delgado. E encima nin se estudiou a nivel do ovomaso, que sería o estómago do monogástrico, nin se estudiou a nivel ruminal. Si nas ovellas se sabe, por exemplo, que hai moita absorción de calcio no estómago, no ovomaso e no rumen. Entón, vamos a ver, os mecanismos, entonces eu, por un lado, non che podo contestar si realmente isto é extrapolable ao porcino. O que che podo dicir, pois, que os mecanismos, é dicir, que a función do calcio si que é a mesma, actúa como segundo mensaxeiro, actúa como activador da morte celular, actúa, pois, na contracción, ten todas esas implicacións importantes. Pero, o que non sei exactamente é seguro que tamén se desencadena no momento que hai unha baixada, que actúa a PTH, para a tua hormona, que, bueno, a fisioloxía en sí é a mesma. Pero, despois extrapolar que vai haber esa disminución de materia seca, de que eso vai mobilizar a grasa no porco e todo eso sí que xa non sei se ocorre ou non ocorre. Vale. Gracias a ti.